O remo volverá a ser protagonista esta vindeira fin de semana en Barbanza, coa disputa en Cabo de Cruz do Campeonato Territorial Norte de Trainerillas. Será en 2 xornadas. O sábado desenvolveránse as clasificatorias e o venres as finais. Na proba tomarán parte máis de 700 remeiros de distintas categorías, chegados de clubs das provincias da Coruña e Lugo. É unha regata a 2 xornadas na que compiten os clubs da zona norte, que inclúe a Coruña e Lugo, e como ben dixen, a 2 xornadas, unha de clasificación e a domingo a de final, na que se disputará a bandeira. Este ano, como novidade, está a inclusión da categoría cadete, é unha novidade que inclúe a FEGAR para promocionar as categorías base, dar un alento máis aos rapaces, e esperemos que teña resultado a longo plazo. A distancia a vencer son 3.500 metros, repartidos en 4 longos para as categorías absolutas masculino e femenino, e tamén o mismo para xuvenil masculino e femenino. No caso dos cadetes, farán a mitad da distancia, que serán 1.750 metros, repartidos en 2 longos. Os 4 primeiros clubs obterán clasificación para o Campeonato Galego da Especialidade. Que é clasificatoria tamén para o galego. Das 5 embarcacións que compitan por categoría na final, pois 4 pasarán ao Campeonato Galego. Dende o Concello, que colabora co Club Crucense na organización da regata, destacaron a importancia desta competición, animando aos veciños e forasteiros a asistir a animar ese día os remeiros. Espero que sean 2 xornadas de deporte de éxito, que o tempo acompañe, que a xente, os veciños e as veciñas de Boiro e de outros sitios, de outros lugares da contorna daqui de Barbanza, podan disfrutar dunha xornada de deporte, de remo e de festa, non? Que para iso é o deporte, para unir e para celebrar, e que todos disfrutemos dunha boa xornada este fin de semana, como penso que non vai a ser de outra maneira, así será. O domingo, antes das finais, disputaránse tamén as bandeiras de veteranos, tanto masculina como feminina, patrocinadas pola firma Geal Sarrianxeira.